A dieta do neolítico. A dieta neolítica é a base da nosa dieta na actualidade. Así que iremos atrás no tempo. Os primeiros gandeiros e agricultores vivían hai 12.000 anos no Oriente Medio. A agricultura xurdiu ao ver que as sementes caían e originaban unha nova planta. A gandería, pola súa parte, xurdiu de encerrar os animais pois escaseaba a caza. Menos mal que os encerraban, senón que nos vería agora. A ovella, a cabra, o boi e o porco foron os primeiros animais en ser domesticados. Dábanos carne e materias primas. Por exemplo, a vaca dános leite coa que facemos queixo e manteiga. Ou a galiña, que nos dá ovos. A partir de entón, a agricultura, coa domesticación dos cereais, aumentou a poboación, mellorou a calidad de vida e fíxonos máis civilizados. E, ao ter que cuidar dos cultivos, a xente instalouse ao lado deles. Daquela, os cereais podíanse tomar de tres formas: en tortas, sopa de avea ou en pan. Inventaron algúns instrumentos, como a fouce, para segar as espigas. Ademais de cereais, cultivaban legumes, como chícharos e lentellas. Ao cabo dun tempo, o solo esgotouse por cultivar sempre o mesmo neno. Entón, a xente decidiu trasladarse ao bosque, onde fertilizaban o solo coas cinzas das árbores que cortaban e queimaban. Que arriscado! Tamén fixeron outros descubrimentos, como a cerámica, que se comezou a facer a man, pero co tempo deron coa roda para a cerámica, moldeándoa no torno. Nela almacenaban e cociñaban os alimentos. Outro invento moi importante foi a cocción no forno. A que alimentaron os mariñeiros, soldados ou cazadores, porque vivían case exclusivamente de fariñas e sopa de avea. O último invento do neolítico, a cervexa, descubriuse cun pouco de avea ou cuns grans de cebada que, ao non estar fermentados, comezaron a xerminar. Por conseguinte, como xa vistes, o neolítico foi unha época moi importante en canto a inventos e achegas ao presente.